Benvidos, benvidas á terceira destas charlas das quintas xornadas Entroido de Orgullo Galego. Como sabedes, nestes días atrás estivemos falando con Xosé Manuel do Pazo sobre Entroido na illa de Ons. Xa na segunda conversa tivemos connosco a Laura Prieto, unha rapaza que fixo unha curta sobre o Entroido en Camba, Laza, na que pudemos falar con ela un poquinho sobre esta curta e o que recordan a súa familia, non, sobre Entroido neste lugar. Tamén, como digo, ao longo destes anos vimos desenvolvendo distintas conversas con diversos entroidos de todo o territorio galego, tamén con antropólogos, antropólogas, investigadores, para entender un pouco máis o que é o significado do entroido, as súas orixes, os seus ritos, o papel dos oficiantes do entroido, e ese é un pouco o obxectivo destas xornadas. Hoxe tamén pasamos xa a tocar outro tema un pouco distinto, os anteriores, distinto, con semellanzas, non? Pero hoxe vamos a falar sobre os introidos históricos da Bacía do Támega, as súas mascaradas tradicionais. E para iso temos connosco a Nieves Amado Rolán, que ela é natural de Laza, licenciada en Xeografía e Historia pola USC, ten un mestrado en Xestión Integral do Patrimonio Cultural, é arqueóloga de profesión, pero, sempre foi investigadora de arte, de historia e etnografía da comarca de Monterrei, que é a súa comarca, é membro do Consello da Cultura Galega, e, como digo, con ela vamos a coñecer un pouco pois, os entroidos tradicionais desta zona, as súas distintas figuras, semellanzas, pequenas diferencias, os seus ritos, non? Vamos a ver como, segundo a zona, pois, tamén o papel das máscaras é distinto, non? E vamos a darlle, entón, paso a esta conversa. Moi boas, Nieves. Hola, boa tarde. Hola, nada, agradecerte que esteas nestas xornadas online do Orgullo Galego, para falar dun tema que comentábamos antes fora de grabación, non? Que estás investigando, pero xa anteriormente tes traballado na investigación do entroido de Rebordechao, non? Sí, a ver, eu, o ser de Laza, pois toda a vida levo máis ou menos recopilando e despois xa investigando un pouco máis seriamente según as posibilidades que, o vivir aquí agora, que agora vivo aquí en Laza, pois teño máis posibilidades de trasladarme aos sitios, de coñecer xente, de falar ca xente, e interésame, pois, todo o da comarca e a contorna, porque, hai moitas influencias, porque son influencias ademais históricas, non? Entón, pois, cando me enterei de que en Rebordechao había peliqueiros, era a primeira noticia que tiña, pois dixen, pois sí, quero facer un articuliño, ainda que sea pequeno, sobre eses peliqueiros, non? E así empezou, e aparte despois os demais do Támega, non? Ti que és unha persoa que, aparte, coñece, non sei se pode dicir a perfección, pero amplamente o que son os entroidos da túa zona e que tamén tes escrito pouco xa a nivel teórico, non, sobre o que podería representar o entroido, non? Esa é precisamente a primeira pregunta que che quería facer, que é unha pregunta que, supoño que é complexo ter a resposta absoluta, non? Pero que representaría o entroido e que, dende o teu punto de vista, que significado ten, non? Sí, é unha pregunta non fácil. Eu falo desde a miña experiencia investigadora, do que levo lido, do que levo visto. Entón, supoño que a mellor cada investigador ten a súa teoría, pero, eu creo que un pouco todos vamos por esa liña. O entroido é unha celebración pagana, iso creo que non ten dúbida ninguna, e para min é un pouco, digamos, sincrético, non? O que se chama sincretismo relixioso entre a religión e o paganismo, non porque o entroido teña figuras religiosas, porque se as ten é por crítica, pero sí que é verdad que o entroido é unha celebración que foi permitida pola Igrexa Católica porque non tiña máis remedio, entendo. Entón, desde o século IV seguramente se foi conformando o entroido e se foi permitindo un día para que a xente se espallase, porque seguramente, como sempre na Igrexa Católica, non puderon desbotar o paganismo que existía antes. Entón,
permitiron certos ritos e neste, como hai moitas outras festas que non é o momento de falar delas, non, pero no caso do Entroido eu creo que permitiron os ritos paganos anteriores que nos podemos retrotraer hasta o Neolítico prácticamente. Despois hai rituales con moitos paralelismos celtas como o Imbolc, e entonces permitiron eses ritos e metéronos todos xuntos na celebración do Entroido. E puxeron o Entroido, pois eso, o día antes da Cuaresma, de empezar a Cuaresma, por eso se chama Entroido. Pero aparte deso, os ritos do Entroido, eso digamos que a conformación do Entroido históricamente, non? Pero os ritos que se celebran no Entroido tamén é un conxunto de rituales da cosmogonía campesiña que están relacionados ca expulsión do inverno e o comezo da primavera. Eso está tamén clarísimo en casi todos, non? Entón, por eso sempre digo que estes rituales que se meteron no Entroido, que antes, antiguamente, antes da religión católica, antes do século IV, seguramente, se celebraban cada un na súa época, pero despois meteronse no Entroido, como hai outros que se meten no San Xoán ou noutros. Todo eso leva ao mesmo, leva a beneficiar as colleitas, a purificar a terra, a expulsar o inverno, a recibir a primavera e por decirlo claramente, pues, a supervivencia do campesiñado. Por eso eu entendo que o Entroido é unha celebración rural, sempre foi rural, porque a xente que viviu do campo é a que necesitaba estes rituais, creían neles e practicábanos. E ademais que, bueno, agora sí que é certo que parece que se reduciu todo a 2, 3, 4 días, non? Pero certo que a saída destas mascaradas, ao son das chocas, xa nalgúns sitios levanos ata incluso 25, 26, 27 de decembro e na propia Laza o 1 de xaneiro, non? Sí. Estas máscaras, o sea, porque unha cousa son os rituales do Entroido, que hai moitos, e outra cousa son as máscaras, non? Que tamén están introducidas aquí no Entroido. Entón, o que son as máscaras rituais, digamos, as máis coñecidas, que son máscaras, que non son disfraces, son as máscaras rituais, casi todas son solsticiais, é dicir, están relacionadas co solsticio de inverno, non? Por eso, no norte de Portugal, aquí que temos a raia tan cerca e tal, empezan a sair xa pois, a partir do 21 de decembro e celebranse o 25, 26, e na zona de Laza, pois a partir do 1 de xaneiro, é dicir, o día na noite de fin de ano. Pero sei que, por exemplo, en Castro de Laza, os chocos, o sea, o que é o ruido, as chocas ou os chocos, que aquí chamase de dúas formas, xa está permitido sacalos o 25 de decembro, igual que na Limia, na Alta Limia, que tamén hai peliqueiros, pois tamén creo que non sei se o fan ou non ahora mismo, pero sí que recopilei ese dato de que podían sair desde o 25 de decembro. En Laza, que eu recorde e o que recorda a xente por memoria oral e tal, pois é a partir do primeiro de xaneiro, o sea, a noite de fin de ano, unha vez que se dan as 12 badaladas, pois saen os mozos cos chocos, non? E nos teus escritos tamén contas, non? Como que o Entroido xa era algo habitual no século XIII, non? Incluso, bueno, porque hai xente que pode dicir, bueno, isto igual é algo que ten 200, 300, 400 anos, pero xa ti recolles como no século XIII xa se falaba sobre o Entroido, non? Sí, nun traballo que fixen sobre a documentación que podía haber sobre o Entroido na Idade Media. A mí xa me sonaba, porque hai varios investigadores que din que ven da Idade Media, pero en Galicia creo que naide se dedicara a recopilar eses datos, que tampouco son tan difíciles de recopilar, porque rastrear os documentos, non? Entón, sí que atopei a data máis temperá, non me acordo, 1200 e algo, século XIII, no mosteiro de Ramirás, en Ourense, que ademais ten o nome, digamos, máis antigo relacionado con Entroido, que é Introido. É dicir, introido, sabemos que ven de introitus, do latín introitus, que é introducción á Cuaresma, pois aí conservábase a palabra introido. E bueno, e despois, claro, casi todos os mosteiros
están no norte de Ourense, non? No norte e na mitade, no sur non hai mosteiros, por lo tanto, non hai esa documentación. Eso é dicir, é unha documentación que é parcial porque seguramente o entroido xa viña de antes. O que pasa que non temos esa documentación escrita ou transcrita. Pero sí que en todos os mosteiros, tamén nas catedrais, na Catedral de Santiago, en Lugo, en Pontevedra, creo que tamén, na documentación esta que é tan rica, non, sobre dos mosteiros e das catedrais, en moitísimas aparece a palabra introido en Ramirás, que é a máis antigua, digamos, pero despois, nos anos posteriores, enseguida aparece tamén, en casi todas, entroido. Só aparece antroido. Curiosamente, sei que na zona da Coruña, no norte, se di máis antroido, sin embargo, na Catedral de Mondoñedo e na Catedral de Santiago aparece entroido, non aparece antroido. Só aparece antroido, creo que no mosteiro de San Clodio, do Ribeiro. Sí. Nos demais, en todos os da Ribeira Sacra, e, bueno, nas catedrais, xa te digo, todos aparece como entroido, con Y, pero, bueno, entroido, e aparece xa como unha festa tradicional. É dicir, aparece entroido porque nos documentos, sabes que o máis importante pois eran as transaccións económicas e todo isto dos mosteiros, e a palabra entroido, o día de entroido aparece en todos eles, os que recollín eu, como día para pagar os foros. O día de entroido había que pagar unhos foros, igual que o San Martiño e tal e cual, pois eso é porque xa estaba moi establecido. De feito, ainda fai pouco que leín que Ramiro II, no século X, non é que nome a palabra entroido, pero fala desa celebración xa. E antes del tamén está a descripción que fai de unha especie de entroido no século VII xa, San Isidoro, nas etimologías. É dicir, que todo nos vai levando máis atrás hasta, digamos, hasta a creación do catolicismo, ou hasta o século IV, que sería unha evolución, pero que xa se empeza a documentar no século VII, despois no século X, é dicir, para Galicia, ahora mesmo teríamos século X, século XIII confirmado por os documentos, e a partir de aí continuamente, vamos. E sí que tamén é verdad que ese día era un día, non eran os días de entroido, era un día, e o día era o martes, está claro, non? O martes... En moitos sitios, hasta fai pouco, era o día gordo, de feito, en Europa, e por aí sabes que é o Mardi Gras, non? Sí. O Mardi Gras era o día principal do entroido, e eu creo que nesas datas da Idade Media era o día, non había outro. Era o día que era o día antes da Cuaresma, a introducción a Cuaresma, o entroido, a introducción a Cuaresma. E creo que era só ese día, porque sempre nombran por día de entroido, non dicen por os días de entroido, por día de entroido. Entón, pois dai se concluye que era o martes, non? Claro. E tamén, bueno, hoxe vamos a falar sobre todos os entroidos, non, da Bacía do Támega, e entón a pregunta é cales hai e a que zonas corresponden, non? Porque logo veremos, bueno, son moi diversos, son moitas zonas, non? Pero incluso hai alén desta zona, non, figuras semellantes. Sí. A ver, os entroidos celebráronse en todas partes. Antes da Guerra Civil, por decir algo, non? Antes da Guerra Civil e no século XIX, eu que miro tamén as hemerotecas, vexo que era moi celebrado en todas partes e está reflectido nas hemerotecas, nas cidades, no século XIX, sobre todo. E despois no XX tamén, claro, eso xa vai aumentando. A Guerra Civil acabou con moitos, pero quero decir que unha cousa son os entroidos, que son as celebracións de base que tiñan todas as aldeas e todas as persoas e todos os campesiños para ter un día de lecer, para cambiar os roles, non? Os roles para poder criticar as autoridades e todo isto. E outra cousa son as máscaras rituais. Entón, máscaras rituais non hai en todas partes. Hai en algúns sitios e en outros non. Que máscaras hai no Támega? Pois hai peliqueiros no norte, que se queres se digo máis ou menos porque se salen do Támega. Hai o Cigarrón, que é máis ao sur, a zona de Verín, e hacia o sur, hacia a Raya. Despois hai
unha serie de máscaras que se recuperaron non fai moito, pois, por exemplo, os zarramancolleiros de Cualedro, as máscaras da Xironda, os chocalleiros de Vilar de Bos, o Bellarrón de Ríos, e, bueno, non sei se me queda alguna máis, non, porque aí despois o que hai son como transicións entre elas, non, pero esas son as fundamentales, bueno, e sobre todo as fundamentales son peliqueiros e cigarróns, zarramancolleiros prácticamente o mesmo traxe, e as máscaras tamén teñen diferencias, pero non moitas. Entón, esa é a base da máscara propia da comarca de Monterrei, non? Digamos que é a base desas 3 ou 4 que teñen variacións, que ademais habería que añadirlle tamén os felos de Maceda, porque a base do traxe é a mesma, non? É o mesmo, claro. E logo, que me viu agora á cabeza, se non me equivoco, na zona, eu creo que é Xinzo de Limia que teñen Escornabois, un peliqueiro, pode ser? Non, sí. Por iso te digo que, se queres, a zona dos peliqueiros, por exemplo, o Rebor de Chao é de Vilar de Barrio. Claro. Alta Limia, pero na serra de San Mamede xa, non? Despois hai peliqueiros en Sarreaus mismo, Sarreaus capital, en Lodoselo, en Freixo, Freande, toda esa zona que limita co concello de Laza e a propia capitalidade de Sarreaus, hai peliqueiros. Creo que os hubo tamén noutros lugares un pouco máis cercanos a Xinzo. E despois tamén en Escornabois, que é o concello de Trasmiras tamén. E despois hai peliqueiros en Campobecerros, porque Campobecerros perteneceu á xurisdicción de Laza, moita xente que non o sabe, pero é lógico que ademais ali siguen exactamente ca mesma tradición, inda que se perderon uns anos e tal, pero Campobecerros e Portocamba pertenceron á xurisdicción de Laza. Entón, pois bueno, despois viñeron os concellos e creouse o concello de Castrelo do Val e pasaron a pertencer a Castrelo do Val. Pero, e toda esa zona tamén de Campobecerros hacia baixo, hacia Castrelo do Val, limitando con Laza, hai Vilar, Pepín, tamén están aí entre, unhos lle chaman cigarros, outros lle chaman peliqueiros, pero eu sei que non tiñan traxes e alugábanos en Laza. Podían chamarlle cigarros por influencia de Berín, pero os traxes eran de Laza. Entón, hai esas confluencias, hai moitas influencias entre a máscara esta e os espacios, non? Por iso digo que os peliqueiros sí que se salense do Támega, porque Rebor de Chao é Arnoia, pero tamén hai que decir, por exemplo, que Rebor de Chao, tamén moita xente non o sabe, pertenceu antiguamente á terra de Baronceli, que era a comarca de Monterrei. Solo de forma religiosa, non no civil. Pero, e sabes que antiguamente a maior influencia que había entre a relación entre as persoas eran as parroquias, non? E a parroquia de Rebor de Chao pertenecía a Baronceli, co cual tampouco me extraña que teñan peliqueiros, aparte da cercanía que teñen e da relación que teñen cas parroquias limítrofes de Laza, que son Castro de Laza, Correchouso, bueno, estes pueblos que limitan aí con Rebor de Chao. E quero dicir, cal sería a estrutura do entroido nesta zona? Entendo que ali o ciclo de entroido é idéntico, non? Cos mismos días, etcétera. Sí, a ver, eu creo que non todo o mundo empeza o día 1 de xaneiro. Penso que eso solo ser, bueno, Laza, creo que Berín agora, Castro de Laza e tal. Despois os demais entroidos sí que sempre, eu creo que sempre celebraron, como é que estuveron, a maioría deles estuveron perdidos e recuperaronse fai pouco, entonces non sei moi ben, eu digo os antigos, os tradicionais, pois había o domingo fareleiro, o xoves de compadres, o domingo corredoiro, xoves de comadres, e despois os 3 días de entroido, os 3 días grandes de entroido. Actualmente, como moitos son recuperados, pois a mellor só se celebra un día para que non coincidan cos entroidos grandes e todas estas cousas. Pero cando, claro, é que estamos falando dos entroidos tradicionais, cada entroido celebrábase no seu pobo, non iban os demais. Podían ir a algún acto e tal, pero non era un fenómeno cultural, digamos, como é a día de hoxe, no que a xente nin turístico. Non, era da xente do pueblo que disfrutaba, que é a esencia do entroido, ademais. É dicir, que a xente, o entroido faino a xente do pobo
para eles, porque ademais o Entroido ten unha componente importantísima de cohesión da comunidade, é unha das características que ten, despois de conformarse e de evolucionar e todo isto, pois a cohesión da comunidade é importantísima e vai ser reflectida nesto, non? Entón, por eso hai moitísimos actos nos entroidos tradicionais de reunir comida ou roubar comida por as casas que non lle podía parecer mal, porque de feito non parecía, para reunilas e despois comer todos xuntos ou ir con comparsas de un sitio para outro sobre a parroquia. Pois estas son cousas de cohesión da comunidade, que é un significado moi importante do entroido. E ademais que, bueno, isto tú sabrás moito máis que a min, non? Pero sí que é certo que a día de hoxe o que nos queda dos entroidos tradicionais quizáis é máis xa unha representación que unha celebración como tal, non quero dicir, quizáis o que se facía antigamente a xente facía, é dicir, porque acreditaba niso, porque o veía como algo normal. Sin embargo, a día de hoxe, canto pode haber diso e canto pode haber de representación, non? Claro, é complexo. Sí, é complexo. A ver, os entroidos recuperados creo que teñen moita parte de representación, é dicir, recuperaron os traxes, son traxes moi bonitos, casi todos, e lucen os traxes, pero penso que lle falta un punto de autenticidade, non? Os que non se perderon, inda que a xente os vexa como unha representación, porque están supermasificados ou non sei xa como chamarlle, pero sí que siguen sendo auténticos. E, bueno, eu que son de Laza saíno porque o entroido vívese nas casas tamén, moito. Claro. E hai moita autenticidade porque non se perdeu. Entón, eso tamén se nota para a xente de fora, e creo que eso notase tamén. O feito de que este tan arraigado, de que sea unha identidade tan forte, pois fai que, é dicir, por exemplo, os peliqueiros en Laza non son unha representación para os demais. Está claro que non, porque eu sei o que sinten, eu nunca o puxen, pero sei o que sinten, porque teño peliqueiros na casa, visto peliqueiros, e sei que é moi forte o sentimento e a identidade, é dicir, non están representando, están facendo o seu papel. E penso que as máscaras que non se perderon, todas teñen esa característica. Os felos creo que tamén, non sei moito a historia, no franquismo dos felos, pero por o rol que vexo que representan e todo eso, pois é unha cousa parecida, non? Que non actúan de cara á galería, actúan por sentimento propio, e despois a xente que ven de fora, eso nota eu, creo que o nota. Claro, por exemplo, no caso de Castro, da vila de Laza, que se conservara o entroido, incluso contan, non? Que incluso perseguindo o franquismo a xente celebraba igual, facía igual, entón eso pode explicar tamén que chegar a todos os nosos días o que, por dicilo de algún xeito, o que é o pack completo do entroido, con todo o ciclo, non? E que tamén, cando se fala do peliqueiro de unha figura con raza moi respetada, non? Eu supoño que ten moito que ver o que ti dis, non? Que non desaparecera a celebración. É fundamental non perder a transmisión oral, é fundamental en cualquier tipo de tradición, e aquí non se perdeu, entón está arraigadísimo, decir, aquí, bueno, sabes que o franquismo prohibiu o entroido xa no ano 37, despois no 40 e despois para toda a dictadura. Aquí seguiuse celebrando, a mellor non da mesma maneira, porque o que tiñan era que escapar. Claro. Eu teño testimonios, incluso está en prensa e tal, de que os que vestían o peliqueiro, que eran loucos, e sigue sendo, por poñer o peliqueiro, iban a mellor a Castro, despois escapaban por aquí por os montes, viñan a Laza, a Guardia Civil víaos, perseguíaos, os bailes eran nas casas, disfrazábanse, pero tiñan que escapar por as leiras porque os perseguía a Guardia Civil, e a moitos deles puxeronlle multas. Pero eso non impediu que se seguira celebrando, ainda que sea esa especie de resistencia, ¿no? É unha resistencia e unha rebeldía hacia esa prohibición. Por eso digo que o arraigo fai moito, e aquí está moi arraigado.
antes citabas dos felos, non? E aínda que os traxes do felo e do peliqueiro son semellantes, coas súas pequenas varianzas, non? Pero son semellantes, o curioso é que o comportamento é radicalmente distinto, non? Digo porque, claro, o peliqueiro é unha figura de autoridade ao que se lle ten un respeto que non se lle pode tocar, sin embargo, o felo, o seu papel é casi máis de trasno, non? Sí, sí, é curioso, a min pareceme interesantísimo que que, o sea, que teñan ese rol como que teñen Laza. O importante é non perder o rol que ten a máscara. E iso Claro, consíguese pois, por a transmisión e por non perdelo, non? Entón, sí, o traxe do celo quizá non cuida tanto o aspecto do traxe, aquí cuidase hasta a pulcritude, é dicir, hasta a perfección, digamos, ali igual non está tan cuidado porque eso tamén leva o rol que teñen, non? Ese rol de trasnos, de caos, de travesuras, de que son moito máis cercanos a xente, están ao mesmo nivel da xente. Aquí o pelequeiro non, aquí o pelequeiro está por encima claro. da xente, dos disfraces e dos demais rituales, porque é o que organiza, é o que tutela, é o máis respetado e tal. Pero eso a min parece moi interesante eso, o papel dos felos tendo o mesmo traxe, pero derivou hacia aí, non sei por qué, como tampouco sei por que derivou o de Laza no que derivou, é dicir, no rol que ten o peliqueiro de Laza. Eso eu creo que é a propia comunidade a que vai conformando ese rol e asentando e despois é cuestión de transmitilo, pero tan interesante un como outro, vamos. Claro. E logo algo moi curioso tamén dos teus escritos, non? É que, bueno, moitas veces cando se fala do Troido de Laza, etcétera, que se fala como entroidos ancestrais, como figuras ancestrais, os peliqueiros, pero ti te lo escrito, non? De que os traxes son de tempos relativamente recentes, non? Entón, a pregunta é, por unha parte, iso, de cando serían eses traxes que ti os tes ben, como ben documentados, non? E por outra parte, aínda que eses traxes sexan recentes, sí, o que é a figura, o rito que desenvolve, etcétera, podría ser anterior, non? De moito máis atrás no tempo. Mm. Bueno, eso non nos sabemos, así, todo o mundo dice que ten que haber algo detrás, pero realmente eso non está escrito. Os traxes non fai falta que estén documentados porque por arte e por historia, Claro, por comparación, que a veces se non tes documentos tes que facelo así, pois está claro que é un traxe barroco totalmente, que é un traxe pois, de finales do 18 ou principios do 19. Eu cada vez estou máis convencida de que un traxe militar seguramente da época dos exércitos napoleónicos, que ten que ver con Monterrey, pero non como din de cobradores de impostos, nin nada eso que non ten ningún sentido, sino Monterrey era un centro militar moi importante, ali había a Batallón Galicia, o Monterrey, bueno, non sei cuántos, que andaban por aquí, por a comarca todo o día. Laza, por exemplo, era unha das rutas militares desde Ourense, por o que se chama a Vía Romana, bueno, é a Vía Romana, pero non é que existira a Vía Romana neses tempos, sino que desde Ourense, unha das rutas militares hacia Monterrey era por Lazos a Xinzo, Vila de Rei, Vila de Rei non, perdón, por aquí, por a zona de aquí, por Maceda, a ruta esta de dentro, digamos, paralela a Nacional 25, pois eu teño documentado como unha das rutas militares que usaban os militares continuamente, non? É dicir, que pasaban hacia en Laza hubo cuartel nesa época, na época das guerras napoleónicas. Entón, bueno, e é que non hai máis que velo, é dicir, as charreteiras son de xeneral, non é un traxe de poderos, como dice moita xente, é un traxe militar. Entón, eu creo que se conformou nesa época, non sei se a finales do 18, pero en todo caso por influencias militares, e, bueno, foi evolucionando, pero non sabemos se antes houbo algo con ese significado ou non. Tampouco ten por que habelo, claro. Tampouco ten por que habelo, pero, bueno, sí que hai unha referencia de un personaxe que se chamaba Peliqueiro, que salía aquí hacia Campo Becerros, digamos, na serra, que iba vestido con peles,
e que se chamaba peliqueiro, porque todos os que van vestidos con peles, cualquera se pode chamar peliqueiro, de aí ven o nome, peliqueiro ven de pel, non? Que salían con chocos, con peles, que baixaban hasta Campo de Cerros e que se chamaban peliqueiros, que asustaban a xente, decir, é unha figura parecida. Pode ser que sexa un antecedente ese, pero non está documentado. Porque tamén, por exemplo, Vicente Risco opinaba igual que eu. Bueno, eu opino igual que Vicente Risco, pero indo por outro camiño cheguei á mesma opinión de que eran traxes militares. El tamén di que son de finales de 18, non de principios de 19, pero bueno. E hai outros investigadores estranxeiros que tamén din que, por exemplo, en Italia parece ser que hai mascaradas para celebrar a expulsión dos exércitos napoleónicos. E aí pode estar o orixen e o significado do peliqueiro. Claro. Cada vez estou máis convencida. Incluso os colores que ahora usarse moito máis colores, pero antes usábanse só o roxo, o azul, por exemplo, nas faixas e tal, que eran os colores dos batallóns de Monterrey, dos que estaban acuartelados en Monterrey. Entón, pois, eso tampouco ten por que haber algo anterior, ou sí, eso non podo decir, non son categórica, é dicir, hasta que non aparezca algo así, sí que hai ese antecedente aí da serra, que non sabemos se é un antecedente ou non, pero o que sí teño claro é que é un traxe militar. Claro, e que ademais, bueno, claro, entroido ao longo dos séculos e todas esas celebracións puideron mudar, adaptarse, evolucionar, desaparecer, volver a crecer. É moi complexo saber, claro, como era aí 500, 1000 anos, non? Sí, claro, é que non hai documentos, o sea, se non hai documentos, eso tamén quere decir algo. É dicir, hai documentos de celebración do Entroido no século XIX, pero igual que o que che decía dos mosteiros, non hai máis documentos porque non hai documentos anteriores. Se os houbera, seguramente habería máis datos. Eso referido ao Entroido en xeral. Referido ás máscaras, pois non hai, é dicir, o dato máis antigo que temos sobre cigarros e peliqueiros é de 1876, creo que é. Pero sí que por memoria oral, é dicir, por memoria oral, por xente que escribiu do peliqueiro, por exemplo, que naceu no século XIX e que di que os seus pais, os seus avós e os seus bisavós xa decían eso, sí que nos leva con seguridade a principios do XIX. Claro. De aí para atrás xa non se pode asegurar nada. Pero bueno, xa é algo e é algo que é riguroso, vamos, que non é inventado. Claro, efectivamente. E logo tamén, bueno, falamos os peliqueiros, citabas antes os cigarróns, non? Pero algo sí que é curioso, non? Que ti falas que tanto, por exemplo, en Rebordechao como en Ríos, que ali teñen máscaras tradicionais, non? Pero que defínelas como que son máscaras de transición, non? Entón, non sei se podes afondar un poquinho máis disto. Bueno, sí, de transición, é dicir, para eles son auténticas, son as súas. Que pasa? Que sí que teñen influencias de outras máscaras que as que limitan. Claro. Por exemplo, os peliqueiros de Rebordechao, eles, a identidade deles é peliqueiro. Eles chamanse peliqueiros e o rol é de peliqueiro como os de Laza, digamos. Pero os traxes, pois teñen que usar dos felos. E por qué? Pois porque Rebordechao está entre Castro de Escuadro e Castro de Laza. Eles chamanlle Castro de Arriba, a Castro de Escuadro, e Castro de Abaixo, a Castro de Laza. E como xa dixen antes, creo que xa dixen, tiñan bastante relación cos dous. Entón, eles non tiñan traxes propios e alugaban. Entón, unhas veces alugaban en Castro de Escuadro e outras veces alugaban en Castro de Laza. Din que eso dixeron os veciños, que os de Castro de Escuadro eran un pouco peores traxes e que lle salían máis baratos e que os de Castro de Laza eran máis caros e ao mellor confeccionados, digamos, porque aquí sempre se cuidou máis, pois eso, o que decíamos, o aspecto do traxe e todos os detalles, non? Sí. Entón, tamén decían que, aínda que eles tiñan, o sea, a identidade deles é a de peliqueiro, decían que a veces viñan os felos, os propios felos de Castro de Escuadro, que viñan pola serra e que os visitaban, co cual, pois, é lógico a influencia, non? Entón, pois, hai
hai fotos de Rebordechao, de veciños de Rebordechao. Esta, por exemplo, aí hai dous traxes, os dous do medio, que están alquilados en Castro de Laza. Esos están alquilados en Castro de Laza. Claro. Coñezo perfectamente polas caretas. Logo hai outra foto A ver... que é un traxe bueno, este é o rol, digamos, do paliqueiro correndo de Rebordechao, que é o rol do paliqueiro normal correndo detrás da xente de Rebordechao. Estes dous traxes, que é a foto máis antigua que teñen en Rebordechao, estes están alquilados en Camba de Laza. Pero levan collares. Que a mellor a foto non ten moita definición e tal, pero levan collares, como os felos. E aparte deso, o traxe é de Camba, levan as amarras e tal, como, o sea, peliqueiros. Son peliqueiros, pero levan collares. E estes dous traxes están alugados en Castro de Laza. En Camba. Camba, sí. Estes tamén son de Rebordechao. Está claro que están alugados en Castro de Escuadro. Son traxes de felos. E, ademais, nunha das caretas pon Castro, bueno, que é Castro de Escuadro. Notase porque hai algunhas diferencias, non? Levan as pillas negras, pero non levan a callada esa que levan os felos. E son traxes de felos. Son traxes de felos, pero adaptados ao peliqueiro de Rebordechao. É moi curiosa esta influencia, e que, ademais, eles indistintamente puñan un traxe ou outro, según lles conviña. Eles o que querían, era, neste caso, o que importa é o rol, digamos, o rol do peliqueiro, tal e como o teñen eles estruturado ou tiñan, e o do traxe, como era parecido e tal, dáballes un pouco igual. Tamén me dixeron que os collares, por exemplo, para eles, eran un símbolo de prestixio, que, en tempos, imagínate, na posguerra, ou esa foto antigua dos anos 50, 60, nin todas as mozas tiñan collares. Entón, para eles, era un símbolo de prestixio, non? De aquí temos o Bellarón de Ríos, que... Temos o Bellarón. O Bellarón ten a estética de un boteiro no traxe, totalmente. Sí. Pero o rol é de un cigarrón. Claro, Ríos, bueno, xa sabemos onde está, sabemos que é da comarca de Monterrey, pero limita ca Gudiña. Entón, esta figura que está recuperada, a chaqueta de boteiro, tal cual, as polainas estas que leva, e o pantalón parece moito os boteiros de Vilariño, a chaqueta de cualquier boteiro desa zona, non? A careta esta que leva parecese moito os de Carrecedo da Serra, pero tamén os de Vilariño, de Conso. E logo o pucho este que leva, porque os boteiros sabemos que tanto os de Carrecedo da Serra como os de Vilariño son aplanados, non? Son como unhas pantallas grandes aplanadas. Este non, é cónico e parecese os de Manzaneda. Parecese o que é o tocado nada máis, parecese as máscaras de Manzaneda. Pero logo vemos que leva zamarra e os chocos como os cigarros. E, ademais, o rol era un pouco tamén de cigarrón, é unha máscara petitoria, que iba pedindo por as casas, acompañado de unha madama e de un zarrampón, que era o que pedía, e logo, casi sempre as máscaras petitorias pedían para despois ou alugar o traxe, o sea, pagar para alugar o traxe. Neste caso creo que non, creo que era máis ben para logo facer unha comida comunitaria, o que falábamos da cohesión social. Eran os encargados de pedir e de pedir para eso, para pagar os gastos do entroido, digamos. Por eso me parece moi interesante, non? Porque Rebordechao está ao norte da comarca de Monterrey, Ríos está ao sur, pero teñen as influencias das súas máscaras colindantes, digamos. Eu lembro tamén que me comentaban na Xironda que decían que, bueno, que antigamente que había xente que mercaba ou alugaba traxes incluso na zona de Laza. Entón, quero dicir, claro, supoño que ao final a xente non lle daba igual tanta importancia a certas características do traxe, senón o que diste, non? O rito que desenvolven, claro. Sí, o rol aí. Sí, hai... Eu creo que cuanto máis espallado este un traxe, neste caso a base, non? A base esta do peliqueiro, cuanto máis espallado é porque é máis antigo, pero, bueno, antigo
se ten 200 ou 200 e pico anos, xa lle chega porque está moi traballado, digamos. Pero sí, eu creo que o que importa máis é o rol, a personalidade que ten cada máscara, cunhas certas características do traxe que son comunes a unha comarca, neste caso, non? E, bueno, é que o tema dos alugueres dos traxes dá para unha tesis, Claro, porque porque ademais... era un baile e despois non só de alugueres, sino que despois en Laza, sobre todo, Laza e Castro de Laza, amortizábanse moitos traxes, estaban bellos, e entonces vendíanse para Limia, vendíanse para todas partes. Claro. Neso estou agora. Sí, porque ademais... Ese tipo de cousas. Moita xente, claro, pois pode ir ver o Entroido de Laza, ve moitísimos peliqueiros, todos moi ben vestidos, non? Pero supoño que antigamente nin había tantos peliqueiros, nin iban tan ben vestidos, non? Non, que va. Claro. Antes é dicir, para min hai un corte tremendo aí, a Enlaza seguiuse facendo Entroido e tal, pero antes da guerra e despois da guerra, non? Pero é por economía, sobre todo. Claro. Dicir, antes da guerra non é que houbera moitos traxes, pero eran preciosos. Antes da guerra as fotos que temos son traxes moi bons, moi preciosos, as caretas preciosas tamén moi bonitas. Claro, a partir dos anos 40 a economía pegou un baixón tremendo, entón o que me dicen a mí é que, por exemplo, non había forma de conseguir os chocos, era unha das cousas que non se podía conseguir, e non había diñeiro para facer traxes nin que nos arreglase. Entón, nos anos 40 en Laza, pois había 5, en Laza mismo, Sí. En Laza mismo, en Castro, igual había máis, non sei, pero por aí, 5 ou 6 traxes, iban aumentando, vais abrindo a mao tamén co Entroido, inda que estaba prohibido, vais abrindo, non? Di a xente que xa lles permitían despois, nos anos, a finales dos anos 40 e nos anos 50, xa lles permitían máis cousas. E cando o traxe de peliqueiro dá un salto é nos anos 70. Claro. E é efecto da emigración a Europa. Aí houve moita emigración a Europa e con esas remesas, decir, cando volvían os mozos do pueblo, todos se facían un traxe de peliqueiro. Entón dá un salto tremendo en cantidad e en calidad, porque tamén é verdad que o ter traxe propio xa o faz máis a medida, xa cuidas máis os detalles. Antes, cando eran alugados, tiñan que servirlle a moito tipo de personas. Pero cando tú te fas un traxe propio, ca túa careta e tal, pois xa cuidas máis todo. Entón, aí nos anos 70 pegou un salto enorme en cantidad e en calidade. Temos aquí na foto un boteiro, tamén, quero dicir, ten semellanzas, non? Precisamente que comentabas ti antes, co Bellarón de Ríos, supoño que menos na pantalla, claro. Pero a careta e a chaquetilla esta feita de cintas e tal, é igual. É igual, sí, completamente. Comentabas do tema da migración, porque claro, moitas veces falamos, non, do franquismo como un elemento de presión e prohibición, pero alén disto, non, quizáis o que o despoboamento froito da emigración foi o maior golpe que puido ter sufrido o Entroido tradicional no século pasado. Sí, a ver, sí, entendo que en moitos povos, e sigue sendo, porque os povos máis aillados síguense despoboando, está claro que deixaron de facerse moitas tradicións. En Laza, inda que se despobou moito tamén, o que é a vila, non? A vila, o val, digamos, Castro de Laza, Laza, Matamá e tal, eu creo que non lle influiu demasiado, porque é tal o arraigo de identidade que xa che digo, a xente, como a emigración a Europa, tiñan 3 meses para estar aquí, eran contratos de 9 meses e 3 meses estaban aquí, pois dedicábanse a facer traxes e, bueno, a todo isto. E tamén é verdad que a xente de Laza, que non vive en Laza, pero que son descendentes de aquí, directos, máis ou menos, non? Siguen vindo a por o peliqueiro ou a facer outras cousas no Entroido, non? Siguen vindo continuamente, siguen sentindo, é dicir, é a súa identidade, ainda que vivan en Santiago, ou na Coruña, ou Madrid, ou donde sexa, non? Eles siguen tendo a base da identidade esta, e é o Entroido, por eso é tan importante aquí.
De feito, bueno, tanto o ano pasado como hai 2 e este ano, xusto coincidiu de entrevistar rapaces que non naceron en Laza, porque a súa familia é de Laza, que xa naceron son Ourense, Santiago, Vigo, etcétera, pero que a volta a Laza polo Entroido é obligatoria, non? É algo que xa nin se discute. Non se discute e fanse mil triquiñuelas, porque aquí pode que non se traballe en Ourense moi celebrado e tal, pero noutros sitios non é así, pero eu recordo fai anos que tiña amigos e amigas que collían baixas médicas ou o que fose, ainda que fose mentira, para poder vir ao Entroido, sí. Eso é así, aquí é moi arraigado, moi arraigado. E entrando tamén, bueno, no que é a parte final xa, sí que un pouco que comentaba ao comezo, non que estamos a vivir un boom do Entroido con moitos procesos de recuperación, con todo o que iso conleva, non? A parte positiva, falábamos, non, de ser a identidade de cohesión social, posta en valor da cultura, tamén falábamos antes que é complexo diferenciar cuánto é de representación e cuánto é real, e logo está tamén o que é o interese social, o factor de masificación, que, bueno, ti sendo de Laza tamén o podes palpar, non? Entón, a cuestión, que tamén é unha pregunta complexa, como conxugar todos estes elementos para a súa conservación, non? Pois, eu creo que a palabra é didáctica patrimonial. É dicir, hai que difundir os valores do Entroido, que o Entroido evoluciona, non digo que teña que ser sempre igual, pero hai certos valores que permanecen e hai certos rituais que permanecen e teñen que permanecer. Entón, eso só se consigue con didáctica, tanto para xente, as comunidades portadoras, digamos, as comunidades portadoras dos Entroidos, pero moitos para a xente, é dicir, para a xente que ven de fora, porque Turismo de Galicia difunde o Entroido moitísimo e non sei que, non sei conta, pero non ten didáctica. Entón, a xente ven aos sitios e non sabe que facer. Non sabe como respetar. É dicir, ten que haber unha promoción que entre dentro dese turismo, non promocionar tantísimo, porque xa nunca vemos aquí en Xinzo e en Verín e tal, senón facer didáctica, facer educación patrimonial de máis ou menos a xente que veña aos sitios, porque que senón é imposible, porque despois hai choques que a xente non sabe, non entende, logo hai uns máis educados e outros menos, porque tú cando vas a un sitio o normal é que observes e te adaptes. Hai xente que xa sabemos que hai xente que non se porta así. Entón, de aí veñen os problemas, non? Os problemas de choques e tal, e de que a xente se queixa de que lle pegue un peliqueiro, pois sabes que ves a un sitio que non te podes meter no medio. E iso é educación, e esa educación non a pode facer só o Concello que vas visitar, ten que ser desde unha institución máis arriba, non? Porque realmente a masificación é tremenda en certos momentos, tremenda. Sobre isto foi hai 2 anos, convidaronme nunha mesa redonda no Museo Galego do Entroido a falar sobre o papel da divulgación do Entroido, claro, aí detectábamos, non? Como por unha parte está a divulgación turística, ou como se chama agora, o clickbait para ganar visualizacións, vender todo como un produto turístico e tal, e por outra parte está esa divulgación, pois, entender o significado das figuras, que papel ten o Entroido, que papel de cohesión social ten, non? E aí eu creo que é onde está cara onde orientar esa divulgación e esa educación, non? Si para un produto turístico ou senón contra outro lado, non? Que sería o máis básico, non? Que é entender que é Entroido, porque se celebra, que figuras ten, que papel ten, etc. Non? Que sería igual a día de hoxe fundamental. Sí, a ver, claro, é que está clarísimo, porque, ademais, a xente que veña, se fora máis coñecedora do sitio que vai, disfrutaría máis, penso eu. Claro. O sea, tú cando vas a un sitio, cuanto máis coñeces desa historia, máis entendes e máis disfrutas. Pero así, a mogollón, pois non. O sea, a mogollón e a botellón, non, porque sí que é verdad que, por exemplo, en Laza, que é o caso que máis coñezo, a masificación o que fai é perder dos valores que pode perder Laza do Entroido, o que máis perde é a cohesión social, porque entre tanta xente non te ves ca xente do pueblo, do povo. Claro,
Claro, eu lembrome hai máis de 20 anos en Laza que ainda había moitas casas abertas que agora xa non están ás portas, quero dicir, o sea, que se cae xente, pero están as portas pechadas, claro, normal. Sí, sí, non pode ser porque é unha inversión total, pero aparte de eso, non, aparte de bueno, de xente que viña e se pasaba un pouco nas casas e tal, pero bueno, sobre todo é que entre tanta xente, por exemplo, luns, pois non ves aos veciños de Laza. E tamén se perdeu un pouco o papel da xente maior no Entroido. Aquí, por lo menos, en Laza tiñan un papel principal, a xente maior, os vellos, digamos, disfrutaban do Entroido, pero agora xa é que non salen, non salen porque é imposible, entón esa masificación non é boa, que veña xente, pero sobre todo que veña xente de calidad, non? Digamos, o turismo de calidad, que entenda as cousas, que respete e que vai a disfrutar máis, moito máis. E deso, pois aí haberá uns cuantos, pero a maioría non. E iso xa te digo que é unha labor institucional que non depende do propio Concello onde se organiza, sino que depende de outras instancias máis arriba, non? Claro. E xa para rematar un pouco, a xente que nos este a escoitar e quera saber un pouco máis, onde podería atopar os teus traballos, o que tes escrito, incluso pois a túa divulgación, bueno, en redes, o que sexa? Bueno, pois, a ver, eu colaboro desde fai bastantes anos co monográfico este que saca o SIL, a revista esta monográfica. E bueno, non teño todo colgado, pero sobre o Entroido casi todo está en Academia Edu, unha red esta de Academia Edu que vou subindo eu. Non todos, non absolutamente todo, pero a maioría, por exemplo, todos os do SIL, todo isto que falamos dos entroidos tradicionais, do entroido medieval en Galicia, dos traxes de Peliqueiro, que tamén teño un traballo sobre os antigos traxes de Peliqueiro, todos esos están en Academia Edu no meu perfil. Pois, bueno, queda recomendado, tamén algún enlace meterei na descripción dos vídeos cando se publique e nada máis, pola miña parte, darche as grazas por, bueno, pois, por participar non destas xornadas e por poder achegarnos tamén o teu coñecemento e que sirva precisamente tamén para o que ti indicabas, non? E é que se fomente máis esa divulgación e ese coñecemento, non? Entón, bueno, darche as grazas. Nada, pois nada, a ti e bo Entroido que teñamos para todos e todas. Sí, e a ver se temos Entroido, que co tempo tal e como está, veremos a ver o que ven. Pero bueno, sempre se acaba facendo algo. E nada, pola miña parte, agradecervos que nos estades a escoitar. Como dicía ao comezo, esta conversa tedela en formato podcast no iVoox e no Spotify, en vídeo no YouTube. Aí están todas as conversas e todas as xornadas sobre o Entroido. E nada, emplázovos a escoitar as próximas charlas que van vir nos próximos días e nas que tamén vamos a seguir profundizando sobre Entroido e coñecendo máis sobre outros entroidos do país. Deixámola aquí, moitísimas grazas. Chao.